Moi ben, comezamos. De que o traballo? Da gran carreira ata o óvulo. Moi ben, veña. De quen é a carreira? Dos espermatozoides. Pois veña, imos ver esta carreira. Cando se ten un home e unha muller relacións sexuais, durante a eyaculación salen 250 millóns de espermatozoides na procura de alcanzar o óvulo. De cantos óvulos busca? Un solamente, verdad? excepto que algunhas veces saian dous. Moi ben. A parte esta parte larga é o flagelo ou cola, que está diseñada para ter moita velocidade sen aumentar moito a resistencia hidrodinámica. É dicir que non tarda, non frena o espermatozoide. Aquí nesta parte ten os motores chamados mitocondrias que lle mantendrán un nivel alto de enerxía para a carreira. Os espermatozoides levan alrededor de 90 días desenrolándose e madurando para este momento. Naceron nos tubos seminíferos e entrenáronse para a gran carreira no epidídimo, que é a parte que conecta os tubos como se chama? Os testículos non me sale, sabes que va... Os conductos... Si, os conductos deferentes. A súa primeira etapa é unha especie de paso por boxes. É dicir, polos condutos deferentes quedan envoltos por os fluidos das vesículas seminais e da próstata, formando o semen, que lle facilitará a carreira e lle proporcionará alimento e mellor mobilidade. Nada máis chegan a vaxina, comeza a verdadeira carreira, que quedanlle de 15 a 18 centímetros para chegar a o óvulo. Os pequenos nadadores só poden sobrevivir no aparato reproductor feminino durante de 2 a 5 días, e o óvulo non aguanta máis de 24 horas. Más allá dese tempo, só hai morte para eles. Dependendo do ímpetu e da determinación dos espermatozoides, pode durar a carreira de media hora a 5 días. Os primeiros espermatozoides quedan a quedarse rezagados xa ao comezo. Máis da mitade dos espermatozoides terán unha ou varias malformaciones, como cabeza grande, dúas cabezas, dúas colas... Máis da metade? A metade. A metade, aí va. O sea que non serán válidos, entón, non? Máis de 500%, que é ausencia de cola tamén, que impediránlles en maior ou menor medida chegar ao óvulo. Moi ben, que nos vai contar Arzu? El paso por el útero. Contanos un poquinho, así non leas todo. Que o espermatozoide ya entrou na vaxina e vai cada óvulo. Está nesta parte, acerca, chegando para o cervix, que é a unión do útero coa vaxina, está o colo do útero. Arzu? Los glóbulos blancos del sistema inmune están amigables. Non están non lle fan dano, entón, más bien al revés, se lía un pouco. Como, lle atacan? Si, atacan os espermatozoides porque o consideran células extrañas. Sí? Ademais de que na vaxina ten un ambiente moi ácido, de pH alrededor de 5. Para que non lle sepa, el pH é unha medida de acidez
dunha disolución. O pH neutro é de 5,5, pero é moi ácido o 5 para os espermatozoides. O sea, realmente é unha carreira moi complicada, entón, non? Sí. O único que, claro, hai 250 millóns para intentalo, non? Chegar, cando menos. Por suerte, os espermatozoides tienen alguna axuda. O óvulo marca o camino mediante determinadas moléculas e sinais da temperatura. Ademais, los fluidos o seme das vesículas seminais e a próstata comezan a hacer efecto no recorrido da carreira no interior da muller. Moi ben. Perfecto, chegou a óvulo, contadenos un poquinho máis simplemente así. Espera, Julia, un momentiño. A ver. Tamén, gracias ao seme, neutraliza... Para os teus compañeiros, por favor. Neutralízase un pouco o pH da vaxina. E entón, ao final, chega a meta e que ocorre? A meta é o óvulo, sen dúbida. Nas trompas de falopio só chegan para poder fecundar o óvulo só chegan 12 espermatozoides. 12 de 250 millóns? Sí, el resto se quedaron... Mirade que, bueno, logo vedes aquí o que fan, porque o que fan é intentar penetrar no óvulo, verdad? Exactamente. No acrosoma, que esta parte da cabeza, esta parte amarilliña, que marcase aquí, comeza a facer efecto e vai abríndose paso pola parede do óvulo. É dicir, que a reacción acrosómica, chamada así, comeza nada máis nada máis entrar, sí, que pasa? Introduce a cabeza, córtase a cola e o óvulo fai como unha capa protectora que non permite entrar a outros espermatozoides. A ningún máis, e que vai a pasar aí de aí en un poquinho máis de 9 meses? 38 semanas. Formarase unha meniña neste caso, porque xuntouse o óvulo que ten o cromosoma X con un espermatozoide X. Aplausos, compañeros. Moi ben.